Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas noches. Bienvenidos a una nueva edición de Minutos de Xogo, Xenús, día 13 de Xaneiro. A continuación, repasaremos o que dude si esta fin de semana deportiva, con citas, con actividades y también con partidos para os nosos principais equipos en ligas que van collendo outra vez o pulso despois do parón de Nadal. Falaremos con diferentes frontes, por ejemplo, de esa carreira popular de Sanxau que tivo lugar onte a mañá polas rúas da nosa cidade e que foi un éxito pese ao tempo. Choveu e moito, e fixo tamén moito vento. Miraremos cara aos nosos equipos, como dicíamos, onde houbo de todo no fútbol, no fútbol sala e no baloncesto. Este é o menú que temos preparado, así que sin máis, comezamos. O que en principio era un mal día para correr, os atletas o convertiron nunha boa xornada de atletismo popular. A carreira de Sanxau cumpriu de novo, arreglou contas co patrón da cidade e viviu a súa edición número 31 cunhas carreiras de base e absolutas que foron un éxito cunha notable participación pese ao tempo. Ademais, mirando caro cadro de gañadores, atletas consolidados, Brais Canosa foi o vencedor en categoría masculina e Paula Mayobre en categoría feminina. A cara e a cruz, se o sábado foi un día de sol e pouco vento, o domingo espertou con chuvia e un forte vento soprando. Mala sorte para os moitos participantes na carreira popular de Sanxau que viviu unha edición máis, a número 31, que a converte nunha das máis clásicas dentro do panorama galego. Pero o mal tempo boa cara. Iso pensaron os máis de 700 atletas que cruzaron a meta na proba absoluta, as decenas de rapaces e rapazas que fixeron o propio nas carreiras de base e aqueles que quedaron polo camiño, que tamén foron uns cantos. A climatoloxía endureceu o percorrido e iso notouse nas marcas. Pese a todo, bonita mañá de deporte en Ferrol, nun circuito que abarcou as principais rúas do centro e deixou unha visita ao interior do Arsenal que sempre dá un carácter especial. En canto aos resultados, poucas sorpresas. Os nomes habituais estiveron arriba loitando polo triunfo nas diferentes categorías. E que o gañador da pasada edición repetiu triunfo. O triatleta Brais Canosa volveu a demostrar o seu mellor ritmo e logrou cruzar a meta como máis destacado. Foi pouco a pouco impoñéndose aos seus rivais e parou o crono en 34 minutos e 17 segundos. Un detalle, no 2013 empregou prácticamente 2 minutos menos en facer un percorrido casi idéntico, e que a meteoroloxía influiu. Por detrás de Canosa, outro clásico nos podiums das carreiras comarcais, o ferrolán pertencente á ximnástica de Pontevedra Carlos Piñeiro, que entrou a 38 segundos, garantindo un novo posto de honra no seu palmarés. Postos que pechou 25 segundos máis tarde Pablo Mera de Ortigueira, que mantivo ben as distancias para subirse o terceiro caixón. Por detrás, outros homes fortes do pelotón. E mulleres, na categoría feminina o triunfo foi para Paula Mayobre. Aresana así que conseguiu rebaixar a súa marca do pasado ano e con 38 minutos e 15 segundos levou o trofeo. Segunda foi a triatleta Melina Alonso, mentres que María Martínez do Porriño foi terceira. A outra irmá do triatlón Ferrol, Camil Alonso, acusou as molestias físicas e tivo que abandonar o pouco de comezar. Nun goteo constante, e nunca mellor dito, os atletas foron cruzando a meta instalada nas proximidades do pabillón de Esteiro. Uns máis frescos, outros máis cansos, dunha idade ou de outra, todos contribuíron a que a Sanxau volvese a lucir, aínda que o tempo non puxera esta vez da súa parte. Tamén os rapaces das categorías inferiores que foron os que abriron cartel. As súas probas serviron para pechar o circuito ferrolán de cross, cambiando o céspede a terra polo asfalto. Aínda que algunha das clasificacións estaba decantada, todos e todas dos clubes e colexios da cidade da comarca loitaron nun circuito pechado de diferentes distancias para facer un bo papel diante dos seus pais, nais e familiares. Habituallamento final, non enfriarse e para dentro do recinto municipal onde se celebrou a cerimonia de entrega de trofeos, da que agora damos boa conta. Foi o punto e final a esta edición 31, máis de 3 décadas homenaxeando o patrón de Ferrol tamén facendo deporte. Foi ademais a primeira carreira que se marca dentro do novo circuito na cidade que irá acumulando puntos os mellores de cada categoría. A seguinte que ven polo horizonte é un cross en Doniños, xa falaremos del. Antes, toca despedir esta Sanxau, que de aquí en 12 meses buscará repetir o éxito de cantidade e de calidade.
E o esforzo realizado tivo recompensa para os vencedores, para os segundos e para os terceiros que pasaron dentro do pabellón de Esteiro a recibir os seus galardóns, demais das autoridades políticas. Unha cerimonia de entrega de trofeos que premiou a maiores e a pequenos e que nos repasamos. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies. And I'm not proud of my address. In a torn up town, no postcode envy. But every song's like gold teeth, grey goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We're driving Cadillacs in our dreams. But everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love affair. And we'll never be royals. Royals. It's a run in our blood. That kind of love's just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. Ruler. Count our dollars on the train to the party, and everyone who knows us knows that we're fine with this. We didn't come for money, but every song's like gold teeth, grey goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal. Diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love affair. And we'll never be royals. Royals. It's a run in our blood. That kind of love's just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. Ruler. Pasamos xa aos resultados dos nosos equipos. Comezamos coa segunda división B de fútbol, onde o Racing de Ferrol volveu a sumar. Esta vez non foron tres puntos, pero ao menos foi un a domicilio ante a Unión Deportiva Logroñés nun partido que rematou 2-2, deixando os goles para o primeiro período. Na recta final os verdes tiveron que sufrir para manter o botín, pero o punto é bo e lles permite continuar na zona nobre da clasificación. O Racing de Ferrol continúa pola boa senda. Ben sexa con comodidade ou sufrindo máis, con tres ou cun punto, o conxunto verde mantén a xeira de resultados positivos. As últimas 8 xornadas, sen contar o que non rematou en Oviedo, 6 victorias e 2 empates. A máis recente igualada chegou onte a tarde en Logroño, ante a Unión Deportiva, o único rival que fora quen de vencer na Malata. A venganza non puido ser completa, pero alo menos serviu para non perder o ritmo.
2-2, nun partido onde os goles quedaron no acto inicial, en o que os dous bandos se poden laiar do mesmo, de que se adiantaron, pero o rival empatou moi cedo. A recta final o Racing tivo se que apretar os machos para manter o punto, que sabe ben e que lles permite seguir arriba. Non saíron cómodos os homes de José Manuel Aira a un escenario que non traía bons recordos. O Logroñés estaba mellor posto sobre o céspede e se achegou con perigo sen pedir permiso. Froito dese dominio, marcaron o 1-0 o cuarto de hora. Non se fixo agardar a resposta dos nosos. Non é que houbera unha gran reacción, pero Marcos se aproveitou dun erro do meta local para batirlle por alto dende lonxe e subir o 1-1 no minuto 19. Nin co empate estivo tranquilo Racing. Rioxanos mandaban, pero se atoparon cunha contra rápida e efectiva que culminou por baixo Pablo Rei e que colocou o 1-2. Nun partido tolo, a alegría durou segundos escasos. Inseguridade atrás e 2-2. Cara de tonto se o terceiro que rondou a meta de Camacho. Descanso. Na segunda metade os goles non apareceron. Houbo ocasións claras, pero a pólvora se mollou. A mellor para os nosos foi un disparo de Manu Barreiro que o arqueiro desbaratou. Noutro lado, o meta andaluz do Racing foi fundamental para manter o empate con varias intervencións de mérito. Un posible penalti a Jorge Rodríguez que quedou no limbo e unha resistencia traballada puxeron o punto e final a un duelo cuyo resultado se debe dar por bo. Incómodo equipo ao de Logroñés para os ferroláns esta tempada. A lo menos, lonxe do fogar se minimizaron os danos. Xornaba a número 21 rematada con moitos empates na zona nobre da táboa. Daliso gañou o líder o Racing de Santander. Empates para Guijuelo, Racing, Ourense e Oviedo. Polo tanto, os nosos quedan con 34, terceiros. Xusto cunha semana por diante moi importante. Dous partidos, bueno, un e medio. O xoves toca rematar a faena que un petardo atrasou. 45 minutos pendentes en Oviedo, cun 1-0 perdendo e un home máis sobre o céspede. Despois, turno para que Ourense visite a Malata. Partido dos bos, de rivalidade galega entre dúas escadras ben posicionadas. Máis directos non poden ser os compromisos. Será unha boa vara de medir o potencial do Racing, que confía en recuperar tocados porque os vai necesitar. Non se renuncia a nada en terras carballonas, que é o que antes preocupa. O venres damos conta do que pasou, de como pasou e de si se pode rascar algo nun medio partido tan peculiar. O sábado foi un mal día para o noso fútbol sala, con dous partidos moi semellantes para os nosos principais representantes, os dous ante rivais directos e os dous que se saldaron con derrota. Por exemplo, para o Valdetires Ferrol na primeira división feminina, as nosas caeron 6-1 en terras madrileñas ante o Soto del Real, un resultado enganoso porque o descanso estaba en empate, a recta final non foi boa das nosas e caeron, como dicíamos, ante un rival dos chamados directos. Iso sí, a loita pola permanencia aínda promete dar moitas voltas. Duro regreso das vacacións para o Valdetires Ferrol. Ás veces preparar con esmero e traballo as cousas non é sinónimo de éxito. Partido dos gordos para as verdibrancas, metidas de cheo nunha loita pola permanencia que aínda habrá moitas voltas, pero é bo ir collendo posicións. Tocaba rendir visita a un rival directo. Puntos, golaveraxes, quen sabe, todo pode importar. Coas ideas claras, viaxaron ata a Comunidade de Madrid para verse as caras co Soto del Real. Partido igualado durante tres cuartos, pero na recta final, por unhas cousas ou por outras, as madrileñas estiveron máis acertadas e quedaron coa victoria tras o 6-1 final. Demasiado castigo para un Valdetires que é certo que non tivo a súa mellor tarde, pero que puido estar loitando polos puntos con maiores opcións. O primeiro período tivo máis erros que acertos que se repartiron por igual entre ambos bandos. Se notaban os nervios e a tensión do que había en xogo, e ningunhas nin outras lograban plasmar no parquet as súas virtudes. O partido necesitaba un revulsivo e chegou en forma de gol. Caeu a prol do Soto que no minuto 9 conseguía adiantarse. O golpe non deixou cao o Valdetires, que pesa que tivo que soportar algún susto, logrou equilibrar o xogo e o marcador o cuarto de hora, gracias a unha boa combinación en ataque que foi culminada por Ale. Daí o descanso, madrileñas e ferrolás se preocuparon máis de non fallar e deixaron todo aberto para a segunda metade. Tampouco é que o ritmo aumentase moitas revolucións tras o parón, pero houbo goles. A mágoa é que só caeron dun lado e que ese lado non era o ferrolán. Tardaron en chegar, pero a media hora o Soto lograba 2-1. Ese golpe si o acusaron as verdibrancas que 5 minutos despois se veían xa 3-1 abaixo.
deron un paso adiante, pero con máis corazón que cabeza. A táctica de porteira xogadora non saiu, e máis, facilitou a sentencia ao seu rival, que sen oposición deixou o marcador en 6-1. Mala tarde, máis igualada do que semella, pero co mesmo botín, ningún. Xornada número 13 finalizada, que mantén as nosas en postos de descenso. Repasamos, colista con 3 puntos o Vallirana, precisamente obtidos ante as nosas. Despois, Valdetires con 8 e Orbina con 10, tamén en descenso, mentres que Osoto escapa da queima e queda con 11. O que queda é intentar sumar canto antes despois dun par de semanas en facelo. Para iso haberá que viaxar outra vez, pero moito máis preto, ata a Coruña. Na cidade herculina, as ferrolase medirán o viaxe Samarelle, rememorando un duelo clásico na segunda división nas últimas tempadas. Posición moito máis cómoda para elas na metade da táboa. Teñen pinta de que nunhas xornadas van quedar en terra de ninguén. Agardemos que o Valdetires recupere sensacións e consiga dar unha boa versión a domicilio. Sumar en calqueira pista vale. Non puido ser ante un rival parello, pero por que non vai ser o outro lado das pías? E a mala xornada nese mundo do fútbol sala completou tamén o sábado pola tarde o Parrulo ante outro rival directo non, directísimo, o Segovia. Derrota a dos brancos por 3-5 no pabillón da Malata nun partido onde deron a cara pese ás baixas, pero se quedaron a piques de sumar os erros locais e tamén os erros dos colexados que deixaron moi enfadada a parroquia Parrula foron determinantes para ese resultado final. O Aninovo non trouxo vida nova para o Parrulo dentro da segunda división de fútbol sala. O encontro do sábado na Malata estaba marcado en vermello no calendario, un partido dos que valen máis de 3 puntos, primeiro pola situación dos nosos, pero que, ademais, en fronte estaba un rival directo, o Segovia, dous clásicos deste deporte que viviron tempos mellores, especialmente os visitantes que fai 9 meses escasos e estaban a discutir o poder aos poderosos. Agora, toca xogar por obxectivos máis modestos, esta batalla foi para eles. E que pese ao esforzo dos ferroláns, tiveron que hincar o xeonllo. Perderon por 3-5, víctima dos seus erros e tamén dos dunha parella arbitral moi discutida. A perro fraco todos son pulgas, esta xornada os homes de Mario Cabo o volveron sufrir. Pese a todas as adversidades en forma de baixas, por lesión e definitivas, os menos habituais ata o momento e os xuvenís estiveron ben, pero quedáronse algo curtos. A cousa principiou con dúas escadras tanteándose. Semellaba que eran os visitantes os que querían dar un paso adiante e de feito foron os primeiros en probar a canoli e tamén os primeiros en adiantarse no marcador. No minuto 8, cun tanto extraño e desafortunado para os intereses locais. Por debaixo no marcador, chegaron minutos positivos para o Parrulo. Os trocos deron outro aire ao xogo e obrigaron o porteiro segoviano a intervir. Non puido facelo no minuto 13 cando o xuvenil Andrés mandou o esférico á mesma escadra. Auténtico golazo, le dice a novando Parrulo e empate no luminoso. Pero antes do descanso, o Segovia volveu a apretar. O meta ferrolán salvou os seus, ata que cometeu penalti a falta dun minuto. Amarela e gol. 1-2, resultado co que se chegou o tempo de lecer. Tras o parón, os brancos deron un paso adiante, personificado en Jacobo. O intentou e o conseguiu. No 25 de xogo volveu a equilibrar a balanza. A mágoa é que menos non puido durar a felicidade. Segundos despois, 2-3. Aí estivo a clave, golpe duro para o Parrulo e máis duro aínda coa expulsión do meta Canoli. En inferioridade, os visitantes marcaron o 2-4. Tocaba arriscar e un gol de Villas abriu a porta a Esperanza. Quedaban 6 minutos, momentos da verdade onde faltou fortuna. O Segovia acertou primeiro, 3-5, e Jacobo foi expulsado por uns colexiados que se luciron, notes a ironía, no pabillón da Malata. Xa nada se moveu, bocinazo final, enfado e decepción entre os nosos. O esforzo foi bo, os rapaces deron a cara, pero non chegou para sacar algo positivo. Deste xeito rematou a primeira volta a Ligueira, sen que a cousa mellorase para os intereses do Parrulo. Menos mal que tampouco empeorou. A derrota do Hércules deixa as cousas como estaban por abaixo. Os brancos suman un punto e son colistas. Os alicantinos 6 e marcan a permanencia. Equipo menos goleador e máis goleado. O único que non sabe o que gañar. Pero iso queda atrás e os nosos intentarán mellorar en calidade e en cantidade. Se sigue mirando o mercado e máis coa saída de Víctor rumbo a Melilla cunha oferta irrechazable.
Polo de pronto toca comezar a segunda quenda e haberá que facelo como locais ante o Hospitalet. Haberá que ver con que efectivos conta Mario Cabo para esta cita. Sobra dicir que tan importante como todas. Quedan cada vez menos oportunidades e a necesidade de reaccionar pasou de ser urxente a obrigada. En 5 días sairemos de dúbidas. E pasamos ao mundo do baloncesto. O deporte da canastra masculino aínda está de vacacións, non o feminino, que regresou á competición co Universitario de Ferrol facendo o que está a facer esta tempada, gañar, ademais de forma clara e contundente no pabillón de Esteiro, 76-35, venceron as azuis o Universidade de Oviedo, un partido que dominaron dende o comezo, que disfrutaron e que fixeron disfrutar os seus fiéis. O Universitario de Ferrol arrancou o seu ano deportivo como rematara o anterior. Forte, con boas sensacións e cun triunfo sen discusión que lle permite manterse no liderato do grupo. Foi unha xornada ideal. As ferrolás disfrutaron sobre o parquet, aseguraron a victoria e incluso puderon reservar as xogadoras tocadas físicamente, como foi o caso de Marta Tudanca. Tras 40 minutos desiguais, Universitario de Ferrol 76, Universidade de Oviedo 35. O traballo que o equipo fixo dende o 3 de xaneiro deu os seus froitos. Regresar de vacación sempre perigoso, e máis cunha semana marcada polos problemas de elementos clave no grupo. Pese a todo, non houbo lugar a sorpresa, concentración máxima durante o partido e recompensa obtida. O mellor exemplo do que dicimos é o parcial inicial. Co pé no acelerador, as ferrolás saíron marcando o ritmo e se colocaron 12-2 nun abrir e pechar de ollos. Foi unha declaración de intencións que as obetenses non puideron rebatir. A partir aí, dominio en ataque e presión defensiva que facían errar moitos lanzamentos ás visitantes. O primeiro cuarto rematou 25-9. No segundo, o xogo ofensivo do Uni non rayou a tanto nivel, pero non fixo falta porque a defensa mantiña o tipo. 10 puntos máis para o colchón e unha distancia de 26 que semellaba insalvable. Foi tras o descanso cando as nosas acusaron certa relaxación, algo habitual nestes casos. Pero a inercia seguía sendo positiva e Oviedo, pese a espabilar, non puido reducir as distancias. Os afeccionados que se achegaron ao pabillón de Esteiro estaban a disfrutar e o fixeron tamén no cuarto parcial. As locais quixeron acabar ben e o fixeron. De novo secaron o seu adversario, á vez que atoparon o camiño dos puntos. Moi cómodas, ambos lados da pista deixaron o marcador final nese coñecido 76-35. Hai que salientar varios datos. O primeiro, traballo colectivo con 5 xogadoras en 10 ou máis puntos. Entre elas, Mireia Vila con 16 ou Ashley Arlen, que se foi ata os 15 e 18 rebotes. Precisamente as capturas foron outra das claves. E que dicir da valoración global, 102 para Uni, 3 para Oviedo. Un bo resumo do acontecido. Así que tras cumprir cos pronósticos, o Universitario de Ferrol se mantén o fronte da clasificación cun balance de 8 victorias e unha derrota. Continúa ese man-a-man co Cáceres, tamén co Ensino, que todo apunta se vai manter ata o final da Liga. Pero para iso aínda queda moito. Antes chegará o vindeiro duelo para as nosas. Toca viaxe ata Vigo para xogar ante o Celta. Rival xoven, perigoso e con cousas en xogo, xa que pretende lograr a cuarta praza, a última que dá acceso á fase de ascenso. Balance de 5-4 para as olívicas, que son a mellor defensa do campeonato. Será unha boa vara de medir para o que está a ser o mellor ataque e o máis completo. Non levamos ningunha volta de competición, pero a táboa xa se fragmentou. O ideal sería non pinchar nestas pistas complicadas para xogarse as posicións de honra nos enfrontamentos directos. Pois ata aquí chegou esta nova edición de Minutos de Xogo, xeluns día 13 de xaneiro. Nos, como saben, volvemos o venres para falar de diferentes asuntos de deporte, de Ferrol, con resultados e tamén con previsións. Xa saben tamén, www.tvferrol.es, ali o enlace ao canle desta casa YouTube para repasar este e outros programas. Nada máis pola nosa banda, que pase unha feliz noite. Adeus.